Como está, muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Un espacio abierto que ya saben que siempre dedicamos a repasar la actualidad de los diferentes municipios de la comarca y en alguna que otra ocasión alguna área política en concreto. Y es lo que vamos a hacer hoy en relación al Concejo de Narón. Vamos a hablar de áreas realmente importantes ¿no? que tienen que ver con la promoción social e igualdad. <coughs> Y en este municipio, la eh, responsable de esta área es, como ya saben, la concejala Teresa Sabio, que ya nos acompaña aquí esta, esta tarde. Señora Sabio, muy buenas tardes y Hola. gracias por estar nuevamente con nosotros. Buenas tardes y gracias por haberme convidado a estar aquí. Bueno, una vez más hay que hablar un poco de, de esta importante área del, del Consejo, la de promoción social eh, e igualdad, porque, bueno, quedan eh, pocos meses para acabar esta legislatura y nos gustaría saber un poco, concejala, la programación que hay de aquí a, al mes de mayo aproximadamente. ¿no? Muy ben, bueno, claro, eh, ainda que hai unha selección en maio, eh, desde a miña área eu sigo traballando como se si fose ir máis alá. E máis, incluso fago coa conciencia de deixar eh, cousas estructuradas e feitas para que se si son eu poder seguir, se si outro pois, pues, que poida seguir tamén con coherencia, ¿no? non comprometendo, bueno, eu hasta maio poido facer eso, pero non comprometer máis alá algo que se veis obligado a facer alguén que, non, que non lle guste. Entón, eh, sí, estamos a, a, pues, diseñando un pouco todo o que vamos facer. Ahora o primeiro que nos colle é eh, Eh, o día da muller en marzo, que parece mentira, sí. pero bueno, xa estamos, vamos a empezar febreiro, eh, o día da muller é eh, o día 8 de marzo, entonces xa estamos programando. Eh vamos a facer como sempre, se fai narón a cea da muller. Eh vamos este ano a veces vamos tocando distintos paus, no, pero aí facendo algo distinto. Este ano pensamos facer charlas eh, eh coloquios eh, obradoiros eh centrados un pouco na saúde, máis que nada na saúde que repercute eh nas mulleres. chamámosse, por exemplo, o cancro de mama, cancro de tal, eh pero sempre mm, o suelo pélvico, pero ao tratamento do suelo pélvico, pero sempre desde un punto de vista optimista, o sea, dando información, pero non para que a xente viva preocupada, máis ben todo o contrario, se si tens información, podes prever, podes eh, eh, poñerte en alerta antes, é eh, eh, o mellor. E, bueno, despois, eh, algo que nos parece fundamental é seguir con obradoiros nos colexios de igualdade, afectivos sexuales, de corresponsabilidade, e todo eso vamos a ofertar aos colexios eh, con tempo e vamos a ofertar xa para que, bueno, vamos quitar un PAC porque hai outras áreas no a outras áreas no concello que tamén ofertan cousas aos colexos entonces en vez de eh, lo que a los mandaron, do IES, ahora mando de cultura ahora mando de sí. promoción bueno, va, estamos intentando facer um, un PAC e enviar todo para que eles logo deciden cando programan, se si programan cousas ahora ou despois, pero bueno dende logo que vamos a dedicar unha parte do presuposto que temos a educación en igualdade, a corresponsabilidade, efectivo afectivo sexual, porque tamén desde aí se pode traballar a violencia de xénero e a igualdade, claro. Bueno, importante es esa idea de prevenir, ¿no? Nos comentabas que un poco va a ir por ahí ese Día de, de la Mujer, aunque es una jornada, la del 8 de marzo, en la que también suelen eh, salir eh, a flote, yo creo que también para, para bien, eh, las posibles medidas que se pueden tomar para que se mejoren estaciones como la violencia de género, ¿no? Por, por poner un ejemplo, ¿no? Sí, bueno, es que eh, tampoco lo no he podido concretar exactamente porque estamos mm, todavía trabajando claro. sobre el tema. pensábamos tamén facer algún obradoiro sobre defensa personal. Mm. Eh, eh aí, claro, é que cando tratas a igualdade, xa vas intentando poñer as gafas, non? A xente para que vexa micromachismos sí. e cousas polas que non debe pasar. entonces eso xa eh, ataca un pouco ou prevé relativamente o que a, a violencia de xénero. E, dende logo que que bueno, cando chega novembro facémolo máis relativo a eso porque claro. porque a data de do 25 de novembro, pero en marzo intentar parece nos que desde a igualdade tamén se ataca o que é a violencia de xénero, e é o que vamos a tratar neste nestes primeiros meses do do ano. e, e bueno, Tambén empezamos agora con, vamos a, a botar a andar unhos obradoiros que este ano van un pouquinho máis tarde do habitual eh, que de igualdade pola educación donde temos unha serie de mulleres que van para poder quitar o graduado, eh, recordar os estudios que tiñan, actualizarse. Logo tamén vamos botar a andar ahora pa semana ou pa que ven un curso de costura, pero é costura, pero non, non entendamos que un curso de costura eh, de ir facer ponte de cruz. Non, non sí. é que pretendemos en ese curso de costura que as mulleres adquiran unhas habilidades que eso incluso lles pode permitir unha inserción laboral, porque sabemos que hai mmm, fábricas que se dedican á confección, tens que ter unha mínima destreza cosendo, e incluso pues, hai mulleres que por si sí mismas poden dedicarse, ahora está moi de moda, estos, está de moda porque é unha necesidade, estes comercios que se dedican a facer arranxos, a, ranchos, a sí. customizar, o sea, a recuperar roupa que tens de antes, que, sí. que se, subes, Para que que se gaste que menos la gente. Bueno, tampouco así os comerciantes van quedar enfadados conmigo, no, o sí, sea, que sigan se gastando pero que aproveiten tamén sí, do anterior. Exacto, no, no, tirar por tirar. Sí, exacto. Sí. Eh, bueno, todos tenemos pezas que ao mellor mejor si os si arranxamos un poco, eso puede dar una, bueno, pues una pequeña facilidad, ¿no? aprender, tener un poco de destreza en eso, además es un curso con moita demanda, incluso para las mismas o para las familias se pueden facer cosas. Y luego vamos también a empezar con cursos de, destreza no, no fogar que esos van dedicados eh, basicamente a xente que están, en mulleres en el risco de exclusión social familias desestructuradas, familias xitanas, que son familias como as demais sí. pero que a veces les faltan habilidades eh, sociales e habilidades para levar un fogar de un modo normalizado para poderse integrar. O sea, hai que enseñarles, explicarles desde a importancia de que os nenos acudan todos os días á escola, hasta que teñen que cociñar, e que teñen, bueno, cousas que aos demás nos parecen moi básicas, pero que non os son tanto. Para, para eles todos non estamos no mismo nivel. es de ese, de ese importante trabajo de inserción laboral, ¿no? Para algunas personas, pues que tienen eh, dificultades, yo creo que también es una manera de sentirse realizadas, ¿no? Esas personas eh, que, bueno, escogen esa, esa vía eh, para hacer determinadas tareas, como nos comentabas antes, eh, pues eh, que, que yo creo que les pueden servir para eso, sentirse, eh, pues como más más válidas, ¿no? En ese sentido también. Sí, hombre. Además de encontrar un trabajo, claro. un, un, un siempre que adquiere habilidades, pues se siente bien, ¿no? Claro. Yo, eu, por exemplo, a nivel personal, no? sí. eh, por exemplo, agora que estou facendo un disfraz a miña neta, sí. cando vexo que conseguín facer unha saia cunha falsilla e tal, que eu vou facer de gallega e tal, miro e digo, Pareceme increíble que o fixera eu, con lo cual me suba a autoestima e me sinto capaz de facer máis cousas. E me imagino que calquer persona que adquiere unha, unha destreza e ve que é capaz de facer algo, por pues sube a autoestima e digo, pues como aprendí este, podo aprender outra cousa e podo realizarme e, e voñerme en valor. A autoestima nas mulleres é moi importante. Eu creo que a veces algún dos problemas que hai incluso de violencia de género é pola baixa autoestima que teñen as mulleres de si sí mesmas. Non se valoran, síntense culpables, bueno, aparte de que, bueno, quizá un problema moi grande ahora mismo é o paro. As mulleres, a independencia económica da independencia en todos os sentidos entre os parados, os máis parados son as mulleres, son as que máis complicado teñen buscar un traballo, con lo cual están en desigualdade de condicións a partir da base. Sí. Bueno, hai que hacer un cambio importante realmente en ese, en ese sentido. Non? E malo, vas antes tamén de algo clave, non? que eu creo que é en los talleres, en, lo, en los colegios, pensando en que los jóvenes son la sociedad del futuro, ¿no? O sea, que esos talleres yo creo que tienen gran importancia, ¿no? Sí, bueno, eu creo que a educación é a base de de todo. É importante además desgraciadamente non é que diga eu, hai estudios feitos que parece que estamos retrocedendo. Además, a sociedade avanza a veces moi deprisa, agora bien mismo vamos moi deprisa. Sí. E as redes sociales eh, pois están incluso creando estereotipos e modelos eh, de relacións que non son as adecuadas. E xa non falemos dos medios de comunicación, porque eu me pregunto por que non se lexisla para que haiba cousas que non se poidan poñer nun anuncio, non se poidan facer sigues utilizando a muller como muller o xeto. Eh, cando che, che, o sea, de pequenos os nenos teñen de modelos os padres, sí. pero logo cando chegan a adolescencia o modelo son os amigos ou que ven por aí. Sí, lo sustituyen. lo sustituyen, sí, claro. Sí. Entón, eh, nesa franxa de edade hai que darles unhos valores para que los poidan discernir e pensar eh, esto está ben, esto non está ben. O sea, se anunciar un coche con unha muller casi de encima, eh, pero vamos a ver que anuncia, eh, o coche ou a señora. Eh, o sea, fa, mal, mal. O sea, acaban de completar o coche adornando con unha muller. Eso non, non está ben. Eh, non está ben porque a, a muller ten máis valores que eses, entendes? Eu creo que temos que demostrarlo estás retrocedendo. A mí me dá certa coraxe, non? porque pareceme que as mulleres da miña xeneración fixemos un esforzo importante por... Eh, a a igualdade, porque as nosas fillas fosen educadas igual que se si fueran homes, sí. porque sexan libres, porque se busquen un traballo por axudarles a conciliar e logo que vexas que agora vellen outros que están dando marcha atrás que, eh, non sei é moi curioso, é que eu, por exemplo, na miña relación eu non abro unha carta do meu marido, do meu marido a unha miña, sin que lle diga abre esa carta a ver que pon e tal. Mm. Sin embargo, as rapazas agora considero normal pois que a súa parella lle controla o móvil. E eu que eu non controlo o móvil de ninguém, parece mal que eu, moi personal. Todos iso teñen que aprendelo, elas consideran que iso entra dentro dunha relación a normalidade. É eh? dar marcha atrás claramente. Y decías antes un tema que yo creo que a veces no se dice, pero porque parece que estamos acostumbrados y es normal, ¿no? El tema de los medios de comunicación y los y los anuncios. Quizás porque son tantos años viendo el mismo tipo de anuncios que uno ya, digamos que no pone sobre la mesa lo que acabas de poner tú, Teresa, porque, porque ya casi parece normal, ¿no? Claro, é que aí tamén é donde hai que educarnos os mayores tamén. Temos que ser críticos eh, e saber distinguir. Claro, eh, dirán, é que importancia ten? Sí, sí ten importancia, porque é unha mensaxe subliminar que se está dando aí de que a muller é un objeto, non é algo válido. Despois encontrámonos con un montón de, de problemas e de... de, de de desigualdades porque se nos valora, se nos considera que nos valemos para cousas distintas. E non, nos valemos para as mismas, non? habrá chicas guapas habrá chicos guapos habrá modelos homens ou mulleres pero que as mulleres si sí, nos vale solo para eso ten un montón de valores más e parece que a veces cando nos medios de comunicación algún anuncio parece que solo po valor eso eh? a muller como xecto de explotación sexual o como muller como algo que está ahí como que mira unha escultura no a mí me me parece moi mal, é eh? que, é máis, eu creo que calquer goberno que realmente loitara pola igualdade tiña que cuidar moito eh, ese tipo de de cousas que lle van, porque a xente igual lle entra eh un pola polos ollos eh unha mensaxe de igualdade que unha mensaxe de desigualdade. E te acostumas a ver as cousas e as cousas normalizanse, e iso non se debería de normalizar. E seguimos na na mesma xe. Bueno, y hablando de Eso la lucha hace. la lucha por la igualdad, sin duda eh, está claro que desde el Concilio de Narón se, se realiza. Y hablando de planes y proyectos importantes, Teresa, hay que hablar de ese segundo plan de igualdad. Y Comentábamos antes de, de empezar que está se está trabajando en él e incluso revisando con cierta sí. frecuencia para, para actualizarlo y para modificarlo, eh, lógicamente para que sea mejor ¿no? cada vez. Sí, bueno, estamos, no Concilio de Narón, estamos trabajando con segundo plan de igualdad. De, eh, levamos dous anos, ten unha variación intermedia que se está, que xa se fixo, xa temos o borrador dos resultados, e de decir que sí. eu que sou un pouco inconformista e se xente comigo mesma, me parece que había que facer máis, había que facer sí. máis, pero a avaliación é boa, é positiva, sobre todo no que se refiere o que se fai desde o Servicio Sociocomunitario, que é donde traballo eu, no. eh, a avaliación é positiva. Fixéronse ah, porque veñen toda unha serie de accións para facer no 2013-2014 eh, todo o que corresponde ao Servicio Sociocomunitario está casi todo feito. O sea que ven Eh, introducimos algunha modificación, pero pequenas, moi poucas cousas que non nos parecían viables, que esta ora ainda terá que ser aprobado en xunta de goberno. E quizá donde nos encontramos con máis dificultade era non, nas áreas onde o plan de igualdade debería ser transversalizado. O, sea, o plan de igualdade ten que chegar ao padroado de cultura, ao padroado de deportes, a, a, sei, a cultura, a todas partes. Non? porque as mulleres estamos en todas partes, sí. con lo cual, eh, esa igual era tendencia. Entón, eh, aí... Eu creo que sí se fixo, e eh, houve unha vontade de facelo pero non se visibilizou o suficiente. Entón, aí, agora vamos a facer unha serie de modificacións, eh, seguro que, bueno, eu xa falei con Natalia, falei con Luciana e tal, entón, o que se vai facer é poñer o logo de igualdade cando unha actuación sexa eh, reflectida, que a nela se que reflectir, que é tanto para homens como para mulleres. Que se está facendo? Eh? De feito, por exemplo, cando se fai de por Nadal, é para nenos e para nenas. Ajá. Solo hai que poñer o carteliño o sino que te o símbolo que temos do sí. do do signo de de igualdade, do do plan de igualdade, que é o por igual. Eh, o sea, pequenos detalles así que tampouco non é que estén incumplindo, pero bueno, hai que visibilizalo un, un pouquiño máis. Eh, bueno, vamos por bon camiño. Eh? ainda aínda que xa digo son exigentes sempre me parece que había que facer máis eh avaliación e positiva. Bueno, e sí? cuáles son as principales acciones de, de ese segundo plan de igualdade? Cuáles son as claves, no, para que para que funcione e para que pues, se vean resultados en la en el día a día, no, na vida, en la vida real. Bueno, primeiro de nada, é transversalizado facelo, uh -huh. chegar a todas as partes do concello. Eh, o concello é eh, é o eixo sobre o que ten que xirar Entóns todas esas mm, accións que se fan eh pola igualdade, en contra da violencia de xénero, que se saiba que os os clubes cando o Natalia, por exemplo, o profesor Natalia, porque sí. é de deportes, cando dá unha subvención pois ten en conta ou vai ter en conta que existan mulleres na directiva, que se premie en promoción social, pois que, que haya mulleres nas directivas das asociacións de veciños, eh, que en cultura cada seis meses, polo menos dúas veces no ano, se faga unha programación especificamente referida á igualdade, que vamos, que se veñen facendo, é que se traballa con mulleres, que non se ponga ningún impedimento, pero bueno, vamos a intentar que se visibilice máis. E logo, Eh, despois de moito intentar traballar, agora dámonos conta de que o que máis chega é actuacións eh, impacto, como o que fixemos mm, do das vicios pola 25 de novembro. Uh -huh, Son sí, cousas sí. impactantes que quizá se consiga máis con elas que con todos os outros obradoiros sí, que por sa la calle, no? Eh, lo ve mucha xente sin claro. querer casi, no, pasando. Bueno. Sí, eh, sí. Tenlo que ver, sí. claro. Mientras Mentras que outras cousas que facemos Pois, sí, a xente acude, pero tes que avisar, reavisar. Logo, a veces, dín, pois, eu non me enteré, digo, pero, santo yeah. Dios, como non se enteraron? O único que vaya polos pisos, dicindo, eh, é increíble. Pero, bueno, é así. Vamos a seguir traballando. Eh, nesa línea, facendo distintos tipos de obradoiros eh, e facendo accións un pouco impactantes para que cheguen á sociedade toda, para que os vexan, si sí ou si, sí, porque cando algo é un pouco impactante, pois pues chega. pues importantes esas actividades. Estamos hablando de, esa de igualdad entre hombres y mujeres, pero hay que hablar también de igualdad entre personas en general, ¿no? porque en la última entrevista hablábamos de una actividad que tenía que ver con personas con diversidad funcional. Ahí también el Consejo de Narón pues, se fija, lógicamente. ¿no? Sí, claro. Estamos hoy mismo por la tarde en el Café Teatro de Paz de Cultura. temos, eh, bueno, fixéramos mm, o día de, dos de dereitos humanos, logo viñamos facendo todas as semanas, eh, durante o mes de xaneiro, o teatro para a diversidade funcional. Sí. Oxe, o último día, eh, foi unha experiencia moi bonita, porque eles sentíronse os a xente que traballou nesas obras de teatro sentíronse importantes porque iban a actuar o pazo claro, eh, lo veían como algo claro, eh, <laughs> e viñan de outras asociacións eh, e viñan familias E eh, estábamos ali e hoxe rematamos hoxe a última actuación a seis e media no pazo que dá eh, convidado todo o mundo sí. que quere ir, bueno e eh, E a seis e media da tarde, hoxe remata Chamorro. Eh, remata Chamorro coa súa obra de teatro. Pero xa digo, e se si ven esta obra de teatro, logo como facemos, como estamos no café teatro, é sí. e eh, a verdade que non hai café, eh, nos levamos eh, chocolate con churros. E... Sí, sí. Eh, eh, eu creo que aunque non sei máis que por eso se vale a pena facelo porque ver como interactúan uns cos outros falan, falan entre si os seus monitores eh, os vexos todo con eles, mm. eso que eh, bueno, partimos traballando nesto 11 asociacións e, bueno, non acuden todas precisamente ao Café Teatro, pero, bueno, as que estamos ali, pois, sirvenos para relacionarnos, e eu creo que é moi importante, eh, teñen moito que aportar á sociedade, teñen dereito a aportar á sociedade, eles saben o que queren, mm. eh, e, bueno... Yo creo que, que, yo creo que dan lecciones en eh, más dunha más de una ocasión eh, estas personas eh, muchas veces ¿no? sí sí dan lecciones porque dan lecciones primero que suelen ser muy afectuosos sí. el eh, segundo que mm, eh, eles teñen que superarse día a día claro. a veces eu penso dios mío si eu a veces te cansas digo levo unos días con un sí. tal, yo pienso estas personas que día a día tienen que loitar con seu cuerpo que ya sea tan difícil que, que o sea, que forza de voluntad teñen que ter para estar encima, ir e facer cousas, logo outros que o mellor a súa diversidade funcional ven por falta de capacidades, pero se esforzan en chegar ao límite, queren participar e queren facer cousas, bueno, pois a mí me parece moi, moi interesante. E desde logo que a xente que traballa con eles teno que facer de, dun modo vocacional, porque senón é imposible é un traballo arduo, pero moi bonito. É que este día pensaba eu, cando rematamos o, o día anterior o do Café Teatro, sí. Uh dicía -huh. nada máis que por estes momentos de velos a tan contentos que me preguntan, e vas volver para a semana e tal, dicía, nada máis que por isto xa so vale a pena ser concelleiro. Claro, porque se ve que les gustou e que a actividade claro. é acertada, non? Sí. Nada más que por eso se vale la pena ser consejera. Pues ¿Sí? importante, importantes esas actividades eh, pensadas para, para todos. Eh, bueno, desde la última entrevista que hacíamos era el año 2014, hablábamos en aquel momento de presupuestos y ahora que ya están en vigor los presupuestos de 2015, un poco imagino que ya se habrá hecho una, eh, desde la concejalía, una idea de a dónde van a ir esos, esos fondos, ¿no? Que el concello tiene. Sí, siempre no son pocos. Siempre, <laughs> no, son pocos. <laughs> siempre no son pocos. Bueno, pues eh, a Unha parte importante deses presupostos vai á contratación de dos cursos que falaba antes, uh -huh. de costura, de e, a igualdade pola educación e de de bueno, para destrezas no no fogar. Eso uh -huh. é algo comprometido que leva unha boa parte. Logo temos outra parte que é para facer o de educación nos colexios. Eh eh para a organización do Día da da Muller, para o 25 de novembro que temos que deixar cartos tamén para facer algo. E despois temos outra parte importante que se vai na xestión dos centros que temos de maiores, centros agora interxeneracionais, que está levando geriatros, pero que non soportamos eh, pois moitos cartos para que eso siga adiante. A parte deso, a veces, algunha festa ou actuación que fan, pues pois, se lle subvenciona. E compramos roupa para a coral, porque... Bueno, se van a salir a cantar por aí, pois pues, teñen que ir como, como adecuadamente, como os demais, se <laughs> si adecuadamente vestidos. Claro, son a coral do concello, claro. encima, cada un, pues, pois, se non lles compra roupa todos igual, cada un terá que ir <laughs> sí. eh distinto. Eh, e logo a organización de tamén do encontro intergeneracional que facemos sempre como final de eh das actividades dos maiores. Eh, que será en xuño, pero que como as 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 eleccións son o 24 de sí. maio, pois pues, temos que ir programando non sei se aí lle teño que dar ao sitio a alguien, bueno, iso sí, xa se, pues, se bueno, bueno. verá, pero en principio hai presuposto para eso e vámoslo ir organizando, porque é algo donde se movía sobre 800 personas, con lo cual me imagino que polo menos este ano eh, que se deixou o presuposto para eso pues, se vai seguir facendo. Pero xa digo, unha boa parte gastámola tamén en educación, porque, claro, estamos convencidos que educar en igualdade eh, contra a violencia de género é primordial. Bueno, importante. Bueno, sí. eh, tamén, claro, traballo, hai tamén eh, convenios nominativos coas asociacións de personas con diversidade funcional que tamén se manteñen e que, e que tamén levan pois, unha parte considerable do presuposto. importantes esas ayudas a las entidades antes de terminar Teresa te quería preguntar por un asunto que no tiene que ver exactamente con la concejalía de promoción social e igualdad pero sí que es muy de actualidad no porque esta semana se celebraba ese pleno ordinario en el Concejo de Narón y te quería preguntar por un asunto que realmente afecta a todos no ese saneamiento eh, en el cual bueno a pesar de haber un cuatripartito cada partido político expresaba en ese pleno ordinario su posicionamiento respecto a esa obra eh, de gran envergadura ¿no? Sí, bueno, xa mm, eh, agradezco que me fases esa pregunta, porque a mí gustaríame que a ciudadanía lle quedase claro cal é a postura do Venega. O Venega de, de Nanón, eh, o de Ferrol, todos, bueno, pois pues, queren a limpeza da ría, por encima de todo. Pero o que non nos parece normal é eh, que a unha obra de interés xeral a teña que pagar os ciudadanos. Todas as obras, se si a xente mirara os boletines do Estado, verían que as obras de interés general, como é o saneamento da ría, paga o Estado Central. E, e así se fixo en distintos lugares. Eh, aquí unha obra que leva 15 ou 16 anos empezada, todavía non se rematou, non, non apagaron, e non é só eso, senón que encima van a pagar os ciudadanos, porque unha parte, un tanto por cento, desa obra tena que pagar o Concello de Narón. O que vai repercutir na subida eh, das, das tasas de recollida do lixo. Eh, non nos parece razonable que tiña que ser o ciudadano de Narón que empague eso cando en outros sitios eh, para nada, o pagou o Estado, para nada afectou os ciudadanos. E que con eses cartos que temos que gastar no saneamento da ría, podíamos facer saneamento polas, eh, polas parroquias, que eso sí é competencia do Concello. O sea que para poder facer unha cousa temos que estar deixando outra. Claro, esa obra hai que rematala, hai que rematala porque hai que rematala porque agora se firma o convenio e porque hai que facela. E non é que nos esteñamos en contra do saneamento da ría. Non, nos, nos que estamos en contra é no modo en que se financia. Se si en todos os sitios a financia o Estado, porque en Narón temos que axudar a pagala eh, cando que temos non é competencia nosa. En realidad non é competencia nosa. Por outro lado, eu entendo que, que outros partidos eh, votara que sí, o PP votou que sí, faltaría máis, claro. É eh, que tega cos que estamos cogobernando, sí. pois pues, eh, votaran que sí porque, claro, antes non facelo ou facelo así, pois pues, habería que votar que sí, claro eu tamén entendo a súa postura non obstante nós eh, ainda que estamos cogobernando temos estrategias se si por culpa do Venega houvera quedado sin facer o saneamento da ría non iría quedar sin facer o supoido asegurar temos unha conciencia social e política máis arriba de todo eso pero como xa sabíamos que si sí se iba a aprobar eh, nos queríamos poñer tamén a, a outra parte da, da cara da moneda que a xente de Narón saiba que está vai a pagar a partir de 2016 algo que non lle correspondería pagar e que no resto de España non o están pagando eh, eh bueno Non pasa nada, eh? Nos, eh, somos un cuatripartito moi ben avenido mm. eh, ainda que en cousas puntuales eh, algún se desmarca un pouco, temos unhas ciertas estrategias tampouco se digo non íbamos deixar de facer o saneamento por culpa disso pero sabíamos que neste momento nos podíamos mostrar o noso posicionamento eh, o PSOE estuvo se mostrou tamén o seu posicionamento E non pasa nada, non pasa nada, de verdad que non pasa nada, Son... foi un cuatripartito, eu non o sei, eu creo que a xente non creería, non é que non discutiramos a veces, ou... claro. pero, pero sí que nos entendemos igual e nos sabemos como xestionar as cousas, pues non queda... houve ningún problema. <laughs> queda clara a postura del Benegai, agradecemos ya a la concejala de promoción social e igualdade de Narón, Teresa Sabio, su presencia aquí unha tarde máis, muchas gracias Teresa. Gracias. Y a claro ustedes también, gracias por su atención. Ya saben como siempre que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta, en YouTube. Nos pueden seguir también por el Facebook y también en directo en nuestra página web tvferrol.es. Gracias por estar ahí. Buenas tardes.